Pois, cando me chamaron, foi unha, me comentaron que se quería formar parte do xurado xuvenil. Foi unha honra para min que me escollesen entre tantas persoas. Participar como xurado e poder debatir co resto dos membros foi unha experiencia increíble para recordar para toda a vida. Onde se desenvolve a historia? O tipo de historia, personalmente a mí gustame moito, e tamén como consigue por todos os personaxes en primeiro plano, sen que ningún perde importancia, e todos están moi ben traballados cunha historia detrás, que participan na obra. Probablemente ou a intriga ou a aventura que transcurre.